Esta é Lúa Gándara e é unha artista contemporánea nova. E que significa contemporánea? Pois que mentres vos estades vendo este vídeo, ela está no seu taller pintando. Xusto neste intre está a crear. Non temos que ir ver a súa obra nun museo nin consultar ningún libro na biblioteca. Lúa é unha artista que fai pintura abstracta. O abstracto é o que non identificamos nada máis velo. Por exemplo, se queremos representar unha balea, podemos facelo así. Ou deste outro xeito. Ambas as dúas son baleas, pero utilizamos dúas maneiras distintas para representálas. Unha é mellor ca outra? Non. As dúas valen, só que se construen de modo diferente. Que vos parece? Lúa non pinta as cousas que existen. Por iso, as súas pinturas poden ser o que cada un quere que sexan, segundo a súa forma de ver a realidade. A obra de Lúa xoga co equilibrio entre cores e espazos. Os seus cadros son como crebacabezas de cores nos que podemos descubrir desde diferentes obxectos a cidades. Esta armonía consíguea escollendo as cores con precisión e distribuindo as manchas no lenzo ou o papel de xeito moi medido. Aínda que pareza improvisada, a disposición de cada un dos elementos non é casual, senón que está moi estudada. A cor é a protagonista. Os seus cadros están cheos de cores brillantes e contrastes cromáticos que subliñan as calidades plásticas dunha pintura optimista que busca xogar co espectador. Lúa pinta temas moi variados, pois atopa a súa inspiración nas cousas máis habituais: a comida, os bosques, os paxaros e mesmo no lixo. Que pode querer dicir isto? Pois que calquera situación ou obxecto que nos rodea pode dar lugar a unha interpretación artística, só hai que saber miralo con ollos novos. A Lúa encántalle as viaxes en coche e ver como vai mudando a paisaxe. Tamén observar a ría e ollar como as árbores van medrando. Lúa fíxase en grandes referentes da pintura, como a Paul Klee, Mark Rothko ou Dubuffet, pero tamén ten outros procedentes do cinema e a música. E sabedes algo máis? Ela mesma canta, porque é unha muller polifacética. Moitas veces as obras de arte contemporánea non teñen título, pero para Lúa é algo que non pode faltar. Un bo título que exprese con palabras de xeito exacto o que lle suxire cada unha das súas creacións.